A candidatura de Unidade Popular por Chantada propón que se leve adiante dunha vez por todas unha ordenanza reguladora das zonas nas que está permitida a solta de cans. Fixérono xunto a algunhas outras cuestións no último pleno e na quenda de rogos e preguntas. E a convivencia cidadana nese sentido dos programas que hai polos excrementos dos animais e todas estas cuestións que xa levamos máis veces, pero que se sigue sin facernos caso. E entón, pois, o que dixemos é, por favor, que se traballa neste tema porque consideramos que tampouco é moi viable ter unha zona de solta de cans que non estea amparada por ninguna legislación local, non? Iso é un problema, porque é como un pequeno fraude. E despois lembramos que presentamos tamén moitas preguntas no anterior pleno que seguían sin contestar, que xa tamén ven sendo unha cuestión que non é solo deste pleno, non? E foron un pouco as demandas que plantexamos e que formulamos neste momento. Preguntamos, pois, por exemplo, por como se financiara pois, un pouco a mostra de teatro por parte se estuvera as subvencións públicas, porque non nos constaba que estuveran as subvencións nominativas. Por exemplo, por poñer un exemplo das preguntas que formulamos.